Xa coñecemos a programación das festas da Peregrina deste 2021, 10 días que van ser moi intensos para a cidade. Programación intensa, de programación variada e, igual que o resto da programación de verán, o Son da Rúa, que empezou no mes de xuño, quere ser un apoio firme, claro e contundente ao sector da cultura. E cando falamos do sector da cultura non falamos só de quen se sube aos escenarios, falamos de todo o entramado económico que hai ao redor do sector cultural. Entre os días 6 e 16 de agosto haberá actuacións diarias. Pasarán por Pontevedra artistas como Paul Grange, Bello, Sabela, Susana Seivane, Budiño, Amaro Ferreiro, Café Quijano ou Los Brincos. Destaca a aposta polo local, con intérpretes como Cora Velasco, Gustavo Almeida ou o grupo da Pregoeira, Bala. O apoio polo noso, apoio polo local. A inmensa maioría de grupos, artistas e empresas que traballan ao longo de toda esta programación de 10 días son de Pontevedra ou galegos, pero moi maioritariamente xente de Pontevedra. As actividades repartiránse entre 4 escenarios: a Praza do Concello, a da Ferraría, as pistas de Campo Longo e a Alameda. Este último acollerá as propostas infantís todos os días ás 7 da tarde. Tamén haberá espectáculos de rúa, teatro, pasarrúas ou humor, como a actuación de Luis Piedrahita, sempre garantindo en todos os casos a seguridade sanitaria. Seguimos, lóxicamente, por responsabilidade coa sociedade, por coherencia e por responsabilidade tamén coas propias artistas, apostando de forma contundente pola cultura segura. Temos aforos limitados, con todas as medidas de seguridade, entradas sen reservas até que se complete o aforo. No caso dos fogos artificiais, seguirase o sistema do ano pasado para evitar aglomeracións. Serán lanzamentos sorpresa, breves, todos os días a medianoite, dende diferentes puntos da cidade.